Remar motos, homes moi fortes, rudos de mar, botarlle collóis, matalos a todos, gorilas, remar motos, motos forte, Hola, houve xente así que me pideu especificamente que falara disto, e disto vou falar. Remo, remar motos, forza motos, forza motos. Que eu hai como 12 anos empecei a remar, e sí. Non é algo do que falo moito, porque tampouco creo que sexa algo que sexa especialmente relevante. Pero supoño que despois de 12 anos algo sí que marcaría, non? Cada boca a metade da miña vida, agora que o penso. Pois a ver, empezar aclarando que eu remo en remo de banco fixo. Non en remo de banco móvil modalidades olímpicas destas, estas cousas raras de por aquí. Como supoño que moitas de vos non tedes ni un puta idea de remar, eu tampouco, pero supoño que algo máis que vos sí, vou dar un mini curso como remares, porque vexo moita xente por aí polos gimnasios que dá puta vergonza facendo isto. Mira por aí, poñer así lombo reto, non poñer así demasiado ríxido, pero tampouco poñer así enchepado ni nada, ox. E poñer así talóns así en plan ben apoiados, non levantarlos así moitos. E flexionar pernas, pero tampouco non flipar. Estar así flexionado, pero tampouco... E despois poñer así brazos retos. E... Atención, remar motos, bum! E mira, así remar así con brazos retos. E para así, para esta altura más ou menos. Esta altura está más ou menos ben. Dependendo de como che dea así un pouco a jano. E agora así, devolver outra vez brazos. Non levantase oños antes de devolver brazos. Que ver moita xente que andara a pintar cousa rara. E así, non levantase oños. Devolver brazos e despois flexionase oños. E devolver todo más ou menos a mesma vez. Non deixar o corpo atrás, nin deixar o culamen atrás, nin nada. É así os cadris, é así. Así que tede cuidado con eles, que son os que dirixen todo o movimento do corpo. Ox, se sabe remar, moven, veña, vamos a outra cousa. Obviamente, hai 40.000 vídeos de tipos facendo ergómetro moito mellor que a min en YouTube, así que se queredes aprender a facer ergómetro de verdad e de miralos. Estes son un par de recursos que grabé por se as caso, pero non sei moi ben onde metelos, así que os meto por aquí, ala. Ueva, mira pai, ueva, ué, vai puta merda sentadilla. En esta modalidade de remo temos tres embarcacións. O batel, que pesa os 70 kg, eleva 4 remeiras e unha patrona. A traiñeriña, que pesa sobre 100 kg, eleva 6 remeiras e unha patroa. E a traiñeira, que pesa sobre 200 kg, eleva a 13 remeiras e unha patrona. Ox! Despois destas cousas así técnicas, vai falar un pouco do que creo eu que aporta o remo como deporte e como experiencia vital para unha persoa. Ox! Moitas veces vexo moita xente que rema, que é motos. ¡Oh! ¡Matá a todos! Navalla nos dentes, matar! ¡Oh! Forza motos, matalos a todos, motas forzas, tal, non sei que. Pero a verdade é que é un necesario... A ver, obviamente, sempre tens que ter algo disso para competir, é así. Porén, ir a remo para mí significa varias cousas máis que solamente matar xente, matalos a todos, ser moi forte, gana todo, motos. Que é o que quero aportarlle a miña marca persoal e, en definitiva, ao meu proxecto de vida? Que é o que quero que se asocie comigo? Que o que se asocie comigo se estar cos parroquianos na taberna jodendo 7 cubatas nunha hora ou indo a estar todos os días? Que é o que quero aportarme a mí mesmo e que é o que quero aportar ao meu colectivo? Porque claro, eu cada día que subo no ergómetro digo: vaya puta merda, pa que veño aquí esta merda, esto é unha puta merda, pa que veño aquí, que ben estaba tomado no sofá e así. Pero digo, bueno, a ver, esto fajo pola miña saúde física, porque sei que esto é bo pa min. Non sabes, como cando lees así un libro así moi tocho, moi zumajante, pero sabes que vai ser bo para ti. Parecido a iso. Fajo polo meu club de remo, home, queiras que non, pasei 6 anos na canteira do club de remo. Pasei 6 anos. 5 anos da miña vida na canteira do club, e o club fixe un gran esforzo físico, formativo, humano, económico, de moitas índoles, para formarme a min como deportista, e en definitiva para formarme como persoa. Eu se non fora por ir ao club de remo, probablemente, pois, tampouco non me pasaría nada malo en concreto, pero sería unha persoa totalmente distinta agora mesmo. Que ou non, non podo ignorar a influencia que tivo facer deporte e ir ao club de remo e ensinarme a remar e a ser unha persoa competitiva e a traballar en equipo e a estar nunha microsociedade como é o club de remo. E en última instancia tamén o fajo polo país. A través dun colectivo como o club de remo podo acadar obxectivos que individualmente serían casi imposibles. Competindo e dando un nivel co club de remo, estou poñendo de onde son
e quen me formou, quen me influenciou como persona no mapa. Vamos por aí e todo o mundo sabe quenes somos. Pero non saben quenes somos nós individualmente, sabes quenes somos nós como colectivo. E iso ponde onde somos e quenes somos no mapa. Obviamente non podes evaluar os beneficios que che poden dar o club de remo mediante as medidas de outras cousas. Ainda que está moi ben poñer de onde eres no mapa a través do club de remo, hai moita xente que prefire perpetuar a narrativa migratoria do noso país buscando a grandeza en outros sitios. Ai, oxalá que veña un misericordioso e todopoderoso club vasco a ficharme e ser mo bo e ganar moitos dineros, claro. Obviamente, esta postura non ten moitos reproches, xa que isto ofrece unhas vantaxes que ao mellor aquí non podes obter. Obviamente, é moito máis fácil irte a un proxecto totalmente construído e consolidado que formar parte ti da construcción e da consolidación dun propio proxecto. Pero iso queda na consciencia e nos valores de cada un. Facer deporte, ir ao club de remo onde che formaron e che criaron para ser o deportista que eres hoxe, é un compromiso, é un valor enjadido á túa persoa. E en gran parte polo que ainda a día de hoxe sigo remando é por respecto a unha entidade que influenciou moito a persoa que son hoxe. E creo que isto é máis ou menos aplicable a calquera club ou deporte ou entidade a que estuveres asociado en fases primarias da túa vida. Que o noso club é un club de canteira, tal, un club de canteira. Sabes por que é un club de canteira? Porque ninguén quere vir remar. Que pasa con que puta peña aquí? Por que ninguén quere vir remar aquí? Que aquí tamén fa falta xente de fora. Que hostia pasa? Que iso? Que remamos bonitos, que jutamotos e iso. E de remar a cabo se poder ser, que non vos arrepentiredes de todo o coñecemento deportivo, persoal e físico que ides obter. Abures!